Sendo as 14 horas do xoves día 6, damos comezo a sesión extraordinaria. Punto número 1, aprobación do plan provincial de instalación das obras e servicios de competencia municipal, Planeamento de Concellos Póstulos 2025, da Diputación Provincial da Coruña, expediente número 2024/A008/00042. Ben, tendese aí copia tamén da proposta. Movedes a Diputación asígnanos no posto de 2025 un total de 368.075,44, los cuales irán destinados a 181.290,89 a gasto corrente, e despois no financiamento de investimentos sería o proxecto técnico de mellora das plazas do areal por importe de 41.134,99 e o proxecto técnico de mellora do firme de instalación de saneamento no Prazadoiro por importe de 145.648,10. E despois tamén no plan complementario iría o proxecto técnico de urbanización no tramo norte da rúa de Camiño de Xubeira por importe de 167.607,53. Bueno, a ver, en esta proposta do POS non é a que faría o BNG, sobre todo porque non é consensuada a oposición, que, por certo, sumamos conjuntamente 998 votos frente aos seus 951, polo que ben se podería escutar algunha vez a proposta dos tres, non? Pero fui chegar o PP ao goberno de Laxe, vai facer nada, 7 anos, e cargáronse a Xunta de Portavoces e non nos fan partícipes a oposición das propostas do POS ni na elaboración dos orzamentos. Cosa que o Partido Popular en estado puro, aplicando sempre o rodillo democrático, que tanto os caracteriza. Mas nunca venegades a creación do plan único da Diputación, creación, por certo, parte do goberno do BNG, ese plan que tanto axuda aos concellos, que reparte de un xeito equitativo a todos os concellos, incluídos os do PP, ao revés do que farían ustedes, cando goberna a Diputación da Coruña, que só lle dá os seus. Ese plan que reparte case o mismo diñeiro nos 93 concellos da provincia que o Fondo da Cooperación Local na Xunta nos 315 concellos de Galicia. Nunca votaremos en contra a proposta do POS no goberno municipal, aínda que non sexa a proposta porque, en definitiva, tamén afecta moito a nosos votantes. Polo tanto, a pesar de todo o anteriormente citado, o voto do BNG vai ser favorable. Ben, a ver, os POS, nós nunca nos chamaron cando estábamos na oposición para consensuar un POS. Vos está, ti non, pero o teu compañero estaba no goberno. Nunca nos chamou para consensuar un POS. Por tanto, exigir aos demais que fagan o que ele non fixo, pois, bueno, xa demostro o que é, non? Son estas, a ver, calquera obra que aquí se poña é benvida porque todas son necesarias. E nós entendemos que estas que propoñemos aquí son as que máis nos reclaman que son os vecinos. Por tanto, entendemos que estas son as que temos que levar a cabo. Sí, claro. Bueno, eu basicamente estou de acordo nos mesmos puntos, é dicir, non se nos pregunta a oposición que nos parece, non hai un consenso de todo o Concello, vamos, de todos os membros representantes do Concello. E ademais hai outra cousa, que xa o dixen aquí cando o proxecto do saneamento de Traba, non hai un proxecto que o podamos ver e que podamos decir, pois, presentar alegacións ou propostas novas en base a un proxecto. Por exemplo, aquí eu leí nada máis que hai o arreglo das plazas do areal. Que se vai facer ali? Vais deixar como está? É dicir, podes poñer por un exemplo. A plaza que se arreglou detrás da miña casa, a plaza da Rúa do Cantón, que arreglou estando o persoal no goberno, a mí non me gusta como se fixo. É dicir, fíxose un desastre. Para mí é un desastre. É a miña opinión personal, pero quero decir que se tivese a opción de decir, oye, isto que queres a facer, por que non o facedes así, ou darte de outra volta, entendes? Pero non, faise todo así. Xa non o digo que se faga agora, xa se fixo antes
co PSOE tamén. Estando, outra cousa, o aparcamento do Santa Rosa foi un feito co POS, fixeche de lo vos, pero foi unha proposta do PSOE. Pero faixe unha cousa e non se lle pregunta nunca nin aos veciños, xa non digo nós, pero os veciños facer unha proposta pública ou enseñade o proxecto ao público e que o público polo menos dé a súa opinión, non? A ver, vamos a ver, cando se proponen estas obras é porque a xente nos ven a reclamar que tal cousa ten falta de arreglar, que tal cousa ten falta de facer. Tu estes a vosa disposición desde o que se convocou o pleno, os proxectos non vai abaixo a vosa disposición. Nin de vos perdiu 5 minutos en incluirlo. Desde que se convocou o pleno estuveron aí os proxectos abaixo, para que os viñedes a ver. Nin vos molestades en vir velos. Por lo tanto, é que, de verdad, falamos por falar. Sí, falamos por falar. E non perdes ni 5 minutos que tomar un café, baixar abaixo, oye, quero ver tal proxecto, a ver que se vai facer ou que non se vai facer. Están aí se os queres mirar. É que, de verdad, hai que tamén ejercer un pouco de concejal, non só vir aquí e protestar, e todo está mal, Pero bueno. Sí, perdón. Bueno, eu coincido ca opinión do compañeiro e a compañeira. Eu, unha cousa que me ven agora a cabeza é un consello personal, é que se eles reprochan que o ti estás dicindo que cando eles gobernaban que non contaban contigo, se te queres diferenciar ou queres ser igual que o resto, pois fai as cousas de outra maneira. En principio, ademais, poido dicir que eu daquela, a miña formación, a miña coalición, non tiña representación, eu non teño por que sufrir os problemas que tuverades entre vós. O sea, coincido con eles, vos tendes a maioría absoluta, pasades o rodillo, o sea, eu coincido, é unha obra que é necesaria, as obras que foron escollidas concordo perfectamente, pero estamos en contra da maneira de proceder. Claro, ti non digas, é que eu fago o que me fixeron, é un consello personal, non fagas o que che fixeron, si queres ser diferente, e ademais porque eso a min e aos meus votantes, aos meus representados, afectanos tamén. O sea, o argumento que das, no meu caso, non se aplica. Aquí a Deputación nos propón un plan, creo que a principios de decembro. Os tempos son cortos, coinas as vacacións de Navidad, hai que facer proxectos, hai que solicitar as convenientes aceptacións que teñan. Por tanto, non é que isto se facemos o que quera a xente, nós, xa te digo, intentamos recoller aquí todo ano, durante todo ano recollemos as queixas que nos din, vale, tal cousa, pois tal mellor necesita tal mellora, e seguramente se se propuxeran outras, serían benvidas porque todas as obras que melloren o noso entorno, todas son necesarias. Pero, desgraciadamente, o importe é o que é, dá para o que dá. Hoxe en día, como ben sabedes, os importes das obras se multiplicaron e dá para o que dá. Ojalá puderamos meter as que vos propoñedes, ojalá. Pero, desgraciadamente, a cuantía que é. En definitiva, probablemente o argumento sería o mesmo cando vos estabades na oposición. Bueno, eu digo o argumento que sí, que he hecho. Vale, podo facer unha pregunta? Eu reconozo que non, é que a verdade é que non tiña conocimiento de que estaba eso aí. Eu quería preguntar, por exemplo, si no proxecto do tramo norte de Besugueira, si están incluídas as canalizacións para a fibra. Vai toda a canalización. Para a fibra. Vai como outro tramo que está posto. Xa no outro proxecto. Vale, porque... Vai todo o mesmo seguimiento do outro proxecto. Vale. Alégrome porque, claro, no pleno do ano pasado, xa estades... Xa houve outro cambio porque non foi que a Diputación xa o pide. Moi ben, vale, perfecto. Sabedes algo respecto ao tramo da Rúa do Hospital que xa foi do POS do ano pasado, que están sin executar, eso sábese? Bueno, en definitiva, eu para que conste en acta, por coherencia con o noso discurso, nos o ano pasado votamos en contra, conste que non votamos en contra das obras en sí que se van a executar, por favor, eso sí que quero que conste en acta, pero o noso voto é en contra. Eu que sepa que votamos a proposta das obras. Eu voto contra da maneira de xestionalas. Eu voto en contra da proposta esta das obras.
Estás votando en contra dun plan provincial de obras. Estou votando... Xa podes buscar a excusa que queiras. Bueno, non é excusa. Bueno, É que isto non é cuestión de excusas. Eu aquí non veño a excusarme, veño a expresar o meu plantexamento o teu político. voto, despois, sales en prensa a criticar a mí que miro por outro lado polo interés dos vecinos. Pero bueno, aquí estás votando en contra destas obras, que van a mellorar Non, o entorno e van a mellorar a calidad da veciña. de feito, estou pedindo que conste en acta que eu estou a favor desas obras en concreto, pero voto en contra porque estou en contra da xestión que se fai. Vale, pues votamos en vos tens algo máis que dicir? Bueno, pues votamos entonces. Votos a favor? En contra? Abstencións? Vale. Vale, punto número 2, modificación ao apartado de gastos correntes de aprobación do Postplus adicional 1/2025 da Administración Provincial da Coruña para gastos sociais extraordinarios, expediente número 2024/A008/00043. Bueno, aquí tamén temos unha copia. A nosa proposta que xa se viu aprobada en pleno non cambiou, simplemente a Diputación nos fixo un requerimento para que aportásemos esas cantidades aquí da columna A e da columna B, que serían os gastos correntes que hai previstos para o ano 2025 que é do SAF, e tamén a estimación dos ingresos, que serían os ingresos que nos dá a Xunta, os ingresos dos usuarios e a aportación do Concello para o servicio. Ben, temos que votar aquí. Sí. Votamos este punto entonces, votos a favor, en contra, abstencións. Bueno, pues damos por finalizado